Bueno, moi bo día a todos e a todas. Gracias por acompañarnos nesta rolda de prensa na que pasamos a informar dos asuntos máis relevantes que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno. Hoxe temos que comentarvos que activamos casi 3,5 millóns de euros para destinar a mellora da mobilidade e a cooperación cos concellos no conxunto da provincia. Empezo, como sempre, falando de mobilidade, que, como sabedes, é un dos piares máis importantes da acción deste Goberno e, ademais, é algo que nós consideramos fundamental en materia de reequilibrio territorial. Nese sentido, esta mañá sacamos adiante dúas medidas importantes. A primeira delas é a modificación dos contratos de desbroces para poder reforzar así os traballos de limpieza e mantemento das estradas provinciais. E a segunda é que avanzamos na contratación das obras de mellora para un total de 10 estradas provinciais. No relativo aos desbroces, a Xunta de Goberno vende a aprobar unha modificación dos contratos de 18 zonas da provincia das 24 que temos dividido o territorio en total. Estamos falando de que aumentaremos a prestación deste servizo en máis dun 75% da provincia. Concretamente, esta medida vai a permitir incorporar máis actuacións de roza e máis actuacións de retirada de maleza, vexetación, matogueiras, especies arbóreas nas vernas, nas gabias e nos taludes. Con isto, vamos a conseguir mellorar a seguridade viaria, tamén a visibilidade nas estradas, o conxunto da conservación da rede provincial e tamén a prevención de riscos contra o lume. Esta é unha modificación que responde a unha decisión da presidenta da institución para intensificar os traballos de limpeza e mellorar así a seguridade na marxe das estradas. Vai a supor un incremento nos contratos de desbroce de algo máis de medio millón de euros e vamos a acadar o investimento para rozas da Deputación con un total de 2,4 millóns de euros. Esta modificación afecta únicamente o aumento dos labores e o coste, pero mantén as mesmas condicións técnicas e de prestación dos contratos que xa están adxudicados. E, por outra banda, a idea é que eses desbroces comecen xa nos vindeiros días, neste mes de maio, anticipándonos así ao mes de xuño. E, ademais, este ano as empresas pasarán polas estradas dúas veces, unha na primavera e outra no verán, realizando esas labores de desbroce. E falando de mobilidade, dicíavos tamén que hoxe avanzamos na contratación desas obras para a mellora de 10 estradas provinciais, para as que neste caso mobilizamos un investimento que supera os 2,8 millóns de euros. Estamos falando dun orzamento importante para continuar priorizando o mantemento e a modernización da nosa rede viaria, que, como sabedes, é moi extensa, e, ademais, é fundamental para a mobilidade diaria das persoas que vivimos no rural. Son actuacións que están repartidas por todo o territorio, das que se van a beneficiar concellos na Mariña, na Terra Chá, na montaña, no centro e tamén no sur da provincia, coas que en total vamos a mellorar un conxunto de 48 kilómetros de vías provinciais. Licitamos dúas obras, por unha banda. Unha para acondicionar en Vilalba con preto de 180.000 euros, case 5 kilómetros. O inicio da LUP 6511, que é a estrada que conecta a LUP 6513 con Belesar por Distriz. E, por outra, vamos a renovar 2,8 kilómetros en Castroverde, no tramo inicial da LUP 1201, que é a que vai de Souto de Torres ata Sobrado. Neste caso, o investimento da Deputación superará os 250.000 euros. Estes dous proxectos, o de Vilalba e o de Castroverde, permitirán a mellora da seguridade viaria, renovando o pavimento que está deteriorado e tamén as drenaxes, ademais de incrementando así a durabilidade das vías. Pero a maiores adxudicamos outras 8 obras. A máis importante, por investimento e tamén pola entidade que ten a propia vía, é a do cinto comarcal. Son algo máis de 600.000 euros os que adxudicamos os traballos de mellora de 3 tramos da LUP 1611, adxudicados ao Visa Pavimentos e Obras LSU,
que supoñen algo máis de 7 quilómetros deste cinto comarcal á altura dos concellos de Outeiro de Rei, Begonte e O Corgo. Nos concellos de Abadín, a Fonsagrada e a Ponte Nova adxudicamos outros 3 proxectos tamén importantes con investimentos de en torno a 300.000 euros. En Abadín e na Fonsagrada, a empresa adxudicataria foi Cholo SL. Un dos proxectos vai a servir para mellorar a práctica totalidade da LUP 0108, que é a que conecta Abadín, Foxas e Canteirada, e na Fonsagrada outro proxecto para renovar algo máis de 3 km na LUP 1901, que é a que vai a Navia de Suarna dende a Fonsagrada. No caso da Ponte Nova, o Visa Pavimentos e Obras SLU será encargada de renovar algo máis de 5 km da LUP 4806 que une Vilaxe e Ribeira de Piquín por galegos. Ademais, nesta Xunta de Goberno, adxudicáronse outros 4 proxectos que van a mellorar: a LUP 0602 no Concello de Barreiros, a LUP 2904 entre o Corgo e o Páramo, a LUP 3402 en Muras e a LUP 1807 entre Chantada e Carballedo. Da Estrada de Barreiros encargarase Construcciones Isidro Otero de mellorar a totalidade da vía que dá servizo á praia municipal por Remior. Fevisa, Vías e Obras SL acondicionará case todo o trazado da estrada que conecta Chantada e Carballedo por Santa Uxía ata Cartelos. E Cholo SL acometerá outras 2 actuacións que son a de mellora dos últimos 4 km da vía que vai da Gañedoira ao Viveiró e tamén a rehabilitación de 4 km da vía entre Conturiz e o Páramo. En todos os casos, os traballos están destinados á mellora do firme e á drenaxe. Como podedes comprobar, esta é unha mobilización importantísima de recursos económicos, pero tamén de recursos administrativos para mellorar a mobilidade e para a nosa rede provincial no seu conxunto. Un compromiso que adquirimos coa veciñanza, porque as estradas provinciais son fundamentais, vertebran o territorio, impactan na seguridade viaria, sosteñen boa parte da actividade económica do rural da provincia de Lugo e contribúen ao equilibrio territorial. Eu dicíavos ao principio que nesta Xunta de Goberno aprobábamos diferentes cuestións moi importantes para a mobilidade, pero tamén dicía para a cooperación cos concellos. En ese sentido, é no que quero darvos conta tamén de 2 colaboracións que sacamos adiante cos concellos de Taboada e Trabada. En Taboada chegamos a un acordo co Concello para unha cuestión que tamén está relacionada coa mobilidade e demos luz verde a unha achega de 250.000 euros para colaborar cun proxecto que renovará a Avenida de Lugo a antiga Nacional 540. Son obras que van a cambiar completamente unha das arterias do municipio, un dos principais accesos ao casco urbano e que canaliza boa parte do tráfico diario conectando a vila con outras estradas comarcais. Vai a ser unha renovación integral que contempla a execución de beirarrúas, aparcamentos e pavimento da calzada e, ademais, instalarase alumeado público, mobiliario urbano e humanizarase coa plantación de arborado. Esta é unha actuación que esperamos que teña un impacto importante en Taboada, porque na avenida se concentran boa parte dos servizos, a actividade comercial e movimento cotiá deste concello, e rematando xa ese tipo de actuacións que van a mellorar a calidade de vida dos veciños de Trabada. Paso a darvos conta do que vamos a facer co Concello de Trabada tamén en materia de cooperación cos concellos, chegando a outro acordo neste caso con este concello para financiar a urbanización e mellora dos accesos á Capela de San Miguel na parroquia de Vilapercide. Neste caso, a Deputación vai achegar a este Concello Mariñán máis de 50.000 euros, un investimento que vai a servir para actuar de xeito integral no entorno do templo, que vai a permitir renovar e asegurar este espazo mediante a construcción dun novo muro de contención con un sistema de drenaxe
para poder así evitar os problemas de estabilidade e de acumulación de auga, e son unhas obras que, en todo caso, incluirán a restauración da fonte existente, a colocación dunha nova varanda de protección e a mellora estética urbanística do entorno con acabados en pedra natural, que é o que procede no entorno no que se atopa este templo, reforzando a seguridade, a accesibilidade e tamén a conservación deste enclave apreciado polos veciños. E nada máis, quedo a vosa disposición. Moi ben, pois nada. Moitas gracias a todos por acompañarnos nesta rolda de prensa e vendo que non hai preguntas, pois finalizamos. Gracias.